Continuamos en Hoy por Hoy Vigo, entrevista dual, e hoxe imos falar de literatura e imos falar de O Cabronario, de Celso Emilio Ferreiro. Isto que era algo inédito até que o proxecto chegou ás mans de Javier Romero, dixo neste 2024. Sí, son poemas de resistencia, son textos que hai que ter en conta, son textos do mestre Celso Emilio Ferreiro, e hai que darlles un pulo, hai que sacalos adiante, e outro día tivo lugar no Club Faro tamén esa posta en escena deste Cabronario, o Cabronario de Celso Emilio Ferreiro. Javier Romero, que tal? Moi boas tardes. Boas tardes, Jacobo. E Antonio García Teijeiro, que tamén estivo, o noso gran poeta, ese Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, que tamén estivo presente nesa importante, ateigada presentación de O Cabronario. Antonio, que tal? Moi boas tardes. Hola, encantado de estar aquí contigo. A ver, Javier, por que sae O Cabronario no 2024? Bueno, isto nace realmente fai algo máis dun ano nunha comida con Xavier Ferreiro, fillo de Celso Emilio, en Sober, cerca de onde reside. Sorprendeume porque apareceu con unha serie de papéis, de documentación, que me deixa botar un vistazo e nada máis lelos, digo, bueno, menuda sorpresa, non? Aí nace toda unha historia. Xavier e eu falamos moito desto, sabíamos, el me comentaba que estos eran textos que seu pai tiña guardados, que nunca pensou probablemente editar, pero que se editan agora porque casi era un deber histórico, non? O Cabronario en sí, e todo o libro, porque hai un traballo enorme de Xavier Ferreiro explicando os poemas, explicando o porqué. Isto é unha aportación a esa memoria histórica que non podemos lembrar, que está aí, que ao fin e ao cabo, como dice Xavier Ferreiro, isto non aconteceu fai tantos anos, aconteceu fai pouco, e quizá hoxe incluso está pois moi ao carón do que está pasando na sociedade, en toda Europa, non? É verdad que os poemas que Celso Emilio escribe aquí están cheos de rabia, eu creo que motivo da situación que se vive, e Xavier Ferreiro fai unha explicación tremenda de cada un, casi todos están explicados por Xavier, e nos fala dese momento tan crítico, non? É unha aportación, sin dúbida, memoria histórica, pero tamén, como di o propio Xavier Ferreiro, isto é un artefacto que nestes momentos se convierte nunha resistencia cultural, non? Cando vivimos en un momento que temos que pensar que hai moitos concellos por toda España onde se proíben incluso acontecementos culturais, algo que non estábamos acostumados afortunadamente desde fai tempo, non? Entón, isto é precisamente eso, un elemento de resistencia cultural. Poemario de resistencia cultural, Antonio, que, bueno, está tamén en moi primeira plana, isto da cultura da cancelación, da que se fala, non? E aquí estamos vendo como a través da poesía se pode facer resistencia, se pode ser moi valiente como era Celso Emilio Ferreiro. Iso está claro, non? Estamos efectivamente, como di Xavier, pasando un momento moi duro. É dicir, a sombra do fascismo está aí. E efectivamente se están cancelando cousas, se están mantendo, malia a lei de memoria histórica, determinados nomes, determinadas placas, elimináronse poemas de Miguel Hernández, é dicir, isto é terrorífico, non? Entón, lóxicamente, a poesía sempre está aí, Jacobo, porque realmente, se hai un xénero crítico, un xénero que se revolve contra a injustiza, é evidentemente a poesía. E Celso Emilio era así. Celso Emilio era un ser inquedo, é un ser que realmente sentiu a opresión da ditadura militar por cruel, porque se seguía matando xente, porque realmente había moitísimos problemas que el viviu, e el escribía, porque hai que aclarar que o Cabronario en sí mesmo non é un libro en sí mesmo, sino que é un conxunto de poemas que Celso Emilio publicaba, que recitaba en compañía dos seus amigos, na clandestinidade, non estaba concebido como libro. E o acerto, para min,
evidentemente, de todo isto é convertelo en libro. Entón, é moi necesario, primeiro, saber que é un claro alegato antifascista, pero que tamén é un alegato poético, esa poesía de resistencia, esa resistencia social, personal para él e evidentemente política, non? Entón, eu creo que onde hai un conflito a poesía ten que estar aí e normalmente os poetas sempre estivemos poñendo o dedo na chaga, non? Porque falabas, Javier, antes, ou nos contabas, cando estábamos aí na sala, antes de empezar esta entrevista, que tamén, bueno, que hai dous textos moi importantes, despois falaremos tamén do limiar de Xavier Ferreiro, pero incluso que nos leva pois a eses poemas ou a eses textos que clandestinamente chegaban ás mans de moitos vigueses. A ver, contanos un pouco esa historia. Sí, vamos a ver, hai como dous poemarios, no? Está Al César Enano, que cando Celso Emilio chega a Venezuela, sí que chega a editar uns pequenos folletos que se reparten, que chegan incluso a Vigo, chegan a Galicia, se van chegar hasta aquí. Librouro era un sitio donde Antón Patiño repartía moitas destas cosas clandestinamente, non? Bueno, pois chegan aquí e incluso hai unha edición de 100 exemplares nada máis, numerados do Cabronario, que levan un facsímil daquelo que foi o que se repartiu no seu momento, non? É moi bonito porque era unha resistencia, efectivamente, era unha resistencia feita dende Venezuela, con unha intención moi determinada. Bueno, recuperar eso a mí me parece fantástico. Logo está o propio Cabronario, que, como di Antonio, pois é unha recopilación de moitos textos, de moitos poemas que el vai escribindo ao longo da vida, non? Entón, recuperar todo eso nun solo exemplar, Xavier Ferreiro comentaba que era fundamental publicar isto primeiro por xusticia hacia o propio Celso Emilio, non? De todo o que quedaba pendente de publicar, bueno, hai que pensar quen é Celso Emilio dentro da literatura da poesía galega, non? Estamos falando. Entonces, bueno, isto era un traballo que había que facer, nos volcamos dende o primeiro momento, aproveitamos incluso dende Editorial Elvira, o que eu represento, para abrir unha nova línea editorial que vai se chamar Lusco Fusco, moi adicada a temas de Galicia, vale? Levamos publicando moito en galego e sobre Galicia, pero creo que chegou o momento de identificalo moito máis. Lusco Fusco, ademais, se pensades, non está elexido así como algo que soa ben. Lusco Fusco fala de ese momento de sombra entre o día e a noite, entre a noite e o día. Ahora mesmo eu decía outro día unha reflexión, non? Que por eso que comentábamos, vivimos un momento tan difícil que non sabemos se estamos nese momento que vamos ir ao día ou vamos ir á noite. De aí nace Lusco Fusco e con esa intención nace, de feito, nos próximos meses pois temos pensado, xa se está traballando, nunha reedición de toda a obra de Lois Pereiro, por exemplo, que nos parece moi interesante, porque sabedes que xa non se atopan nas librerías, porque, bueno, circunstancias, a editorial que editou eso no seu momento era unha editorial catalana que xa non existe, eso vai a salir tamén Memoria de Ferro, de Antón Patiño Pai, tamén esgotado, non hai ninguna. Un pouco Lusco Fusco que vai a buscar a recuperar estas cosas que me parece que son esenciais dentro da literatura galega. Por que recuperar? Bueno, querías decir algo, Sí, Antonio. quería afirmar ao fío das palabras de Xavier que estamos diante dun acontecimiento literario de gran envergadura. Isto non é un libro calquera, ni un libro que, bueno, un libro máis. É un libro absolutamente necesario para comprender non só a Celso Emilio, que sí, porque eu creo que a base de Celso Emilio sempre foi esa sátira feroz en un determinado momento, esa crítica dura diante da represión, e ademais tamén porque son poemas que teñen unha calidade, teñen calidade. Non podemos decir que sexa o mellor de Celso Emilio Ferreiro, pero non se podería entender a Celso Emilio Ferreiro se estes poemas non visen a luz, non? Eu creo que iso foi un acerto enorme da editorial Elvira, porque, aínda que Celso Emilio ten distintas sensibilidades, é dicir, moita xente esquece as maravillas dos poemas líricos de amor que dedicou precisamente a Moraima, a súa muller, en Onde o mundo se echaba a cera nova. Celso Emilio sempre foi un poeta, digamos que
un loitador pola liberdade, non? E entón é importante que isto vexa a luz, porque senón Celso Emilio quedaría un pouco desvirtuado, non? Moi interesante isto, ¿no? Incompleto, ¿no? Incompleto e mesmo desvirtuado, porque sí, isto claro. é moi duro, Sí, hai sí, que hai de todo, ¿no? Porque, Desde fíjate, o dictador, pasando pola Igrexa, Sí, o Opus. bueno, o príncipe que O despois príncipe, reinou, os efectivamente. Borbóns, hai un pouco para todos. Hai para todos. hai para todos. Neste Celso Emilio tan visceral. Tan ¿no? visceral, pero ao mesmo tempo E tan digamos lúcido que tamén, non coño. inventa nada, Claro, por outra claro, banda, non, por iso. porque segue un pouco o que é a tradición quevediana, a tradición verdade. de Quevedo, mesmo de Góngora, decir, todos eses poetas, e ademais dos poetas satíricos do século XIX, poetas satíricos que son feroces, resoubeiros, e que están aí. Esas cantigas tamén de amigo, ou esas cantigas, perdón, Escarnio de maldicer, non? sí. Decir, é que realmente aí hai moi boa poesía, e non pensemos que é simplemente un panfleto. Alberti escribiu as coplas de Juan Panadero. Na antología rota de León Felipe hai un poema en El poeta maldito no que León Felipe chama a Franco Iscariote e ladrón. Quero dicir que Celso Emilio con isto reafirma aínda máis o poder reivindicativo da poesía, porque el sempre foi un militante da xustiza, e iso hai que deixalo moi claro. Sen dúbida. Xavier, moi importante tamén que o fillo de Celso Emilio Ferreiro pois tamén apunte moitas cousas no limiar para entender e tamén para achegarse un pouco a esa visceralidade, a esa lucidez, a ese talento tamén do Cabronario e do Celso Emilio Ferreiro destes poemas, non? Claro, ese é un traballo fundamental nesta obra porque Xavier Ferreiro nos pon no contexto Claro. que é escrito cada poema, quen vai dedicado cada poema, eso nos abre totalmente a obra. Era fundamental, hai un traballo enorme de Xavier Ferreiro en isto, un traballo seguramente de anos que levaba traballando e que lle fai ao final decidir que isto que estaba aí, escondidiño, poder haber a luz. É un traballo tremendo, tamén un traballo no libro que quero destacar, porque non pasa inadvertido, que a propia portada e as ilustracións do interior, que están a cargo de Xavier Magallaes, que dende o primeiro momento, non era fácil a portada deste libro, eu sempre pensei eso, digo, cal vai a ser a portada? Bueno, pois cando Xavier Magallaes trae as primeras probas, tanto Xavier Ferreiro como eu, non había duda que esta era a portada que ten o libro, non? Que aí estamos Sí, ollando a portada, aí estamos que vendo. maravilloso. É moi feo este cabrón, pero é que está feito O da a esquerda. propósito. Aí estamos vendo que é maravillosa, non, a portada, edición moi coidada e tamén, bueno, pois na contraportada, Xavier. Sí, a contraportada tamén foi Xavier o que elise esa contraportada onde vemos a Celso Emilio traballando e hai unha cariña dun neno nunha esquina que é o propio Xavier Ferreiro que se colou unha foto no seu momento. Entonces ten como algo moi emotivo, unha lembranza de Xavier que nos parece moi importante reflexar aí. Aí estamos vendo, ollando Ese é Xavier Ferreiro, sí. Xavier Ferreiro. Sí. Aquí estamos vendo pois esa contraportada do Cabronario. A mí me gustaría que despois, aproveitando que temos aquí un premio nacional de literatura infantil e juvenil, un mestre da poesía, sin dúbida, pois facerlle un atraco non ás 3, non? A 1:30 e pico para que nos deixara, pero sí, antes quería apuntar algo, eu quería tamén preguntarlle algo a Antonio García Teijeiro, pero antes, Antonio. Sí, mira, eu quería decir algo que é moi importante. O libro Celso Emilio Ferreiro é un poeta da autenticidade. É un poeta auténtico. E Carlos Casares conta nun artigo algo que de alguna maneira define moi ben o sentido de Celso Emilio, porque estaban en Santiago un grupo de amigos entre os que estaba Carlos. Celso empezou a recitar un poema con unha moitísima gracia, un poema feroz, un poema, bueno, maldicente, como decía, sobre alguén que o prexudicara en algún momento ou que o mellor probablemente pois o atacase polas súas ideas políticas, non? Entón, cando Celso leu ese poema, el mesmo decatouse
quedou sorprendido da xenreira que estaba mostrando nese propio poema e preguntouse que de onde saía a mala uva, ¿no? De onde lle saía esa mala uva. Entón, alguén dos presentes ali díxolle con toda a claridade: do corazón, Celso, do corazón. E iso é moi típico. Celso escribía co corazón. Que se pode escribir co corazón. Antes dese atraco ás 3, que pasa? Bueno, estamos falando de conexión Venezuela-Galicia, que eso está moi presente en moitísimas das nosas familias. A ver esa conexión Colombia-Galicia, Antonio, que tes... Mira que sorriso, Xavier, non é para menos. A ver, que pasa en Colombia, Antonio? Bueno, eu amo a Colombia profundamente. Bueno, eu sou un amante de América Latina en xeral. E digo latina, que non se me enfade ninguén, que non digo América de Hispanoamérica, porque estou falando tamén de Brasil, ¿no? Pero por Colombia teño un agarimo especial. Xa fun ali 2 veces, fun a Medellín xa hai uns cantos anos, estiven en colexios, estiven dando clases a mestres, bueno, foi precioso, estiven recitando no poesía no Festival Mundial da Poesía en galego diante de un auditorio como Castrelos. E últimamente, o ano pasado, fun a feira de Bogotá e ali contactaron comigo da editorial Norma, que querían publicar un libro que fose unha certa antoloxía da miña poesía para os nenos en castelán. E, bueno, eu quedei encantado porque non se trataba de unha traducción, sino que eles iban buscar os poemas que les interesasen, ben traducidos do galego, ou algúns que escribían directamente en castelán. E, efectivamente, acaba de sair, hai uns días, acabo de recibilo cunha felicidade enorme, e Versos Inquietos, que é o nome que leva, pois xa empeza a funcionar por toda Colombia, e ademais, como a Norma é unha editorial moi ampla cara a América, pois por América, non? Entón, bueno, a verdade é que estou moi satisfeito, non? Para sacar peito, non, dos nosos, Xavier, e da cultura e de vigueses que están polo mundo, non? Cando falamos. Eu estou moi satisfeito porque non esperaba tanto, é verdade, pero bueno, xa a antoloxía que teño en castelán editada en España, que teño en galego, editada por Xerais, e que teño en Portugal, que me fixo tamén unha emoción especial, pois agora se une esta en Colombia e, bueno, para min é maravilloso. Que maravilloso. Pois para pechar a entrevista, a mí me gustaría, Xavier, hai que facer un atraco. A presenza, un atraco, é que para min isto é... A min, porque el non quere recitar e faino moi ben, pero bueno, vou ler estas letrillas que se chama Pax Franquista. E di así: España, sangre y arena, 30 millones de sombras atadas a una cadena. Todas llevan en la faz un sello del mismo cuño, 25 años de paz. Paz de cuartel, paz de preso, paz de pueblo machacado, paz de palo y tente tieso. Paz de osario y cementerio, paz de tierra despoblada, paz de oprobio y cautiverio. Paz de mazmorra y censura, paz de perro amaestrado lamiendo a la dictadura. Paz de robo financiado, paz de pulpo y monopolio, paz de fusil apuntado. Paz de obispo troglodita, solideo ensangrentado don opus hermafrodita. España, sangre y arena, 30 millones de sombras atados a una cadena. Bueno. Que mellor remate, non? Que maravilla, claro que sí. Sí, creo que o di todo. O di todo, sí. Pero este é o máis suave. Pois para que a xente disfrute do Cabronario e da poesía de resistencia, que é de resistencia social e de resistencia cultural, que nestes tempos pois é tan importante. Mestre García Teijeiro, Javier Romero, moitísimas grazas por estar con nós e por presentarnos o Cabronario de Celso Emilio Ferreiro. Moitísimas grazas. Gracias, Jacobo. Gracias a ti. Despedimos aquí na tele e de seguida voltamos na radio para falar de máis asuntos. Agora.